Chámame Xosé Cid e hai que me colledes traballando no meu taller da Pousa. Bueno, Xosé, parece doado traballar o mármol, non? Bueno, isto parece doado traballar o mármol cando levas moitos anos xa con el. Nesta peza en concreto está pulida e está aínda por sí, seguir. Esta peza aínda está en proceso, ¿no? Aínda está en proceso, como se ve, non? En certos sitios efectivamente vai moi pulida e en outros vai un contraste de apiconado, que é o que me gusta a mí xogar con esas texturas. Vendo esta peza un pode lembrar outras moitas que terá visto en enclaves públicos, por exemplo, non? Bueno, son moitos anos que un está traballando, e entonces eu, por exemplo, eu viví moito nas fontes da arte griega, non? Logo despois vas rompendo moldes hasta que encontras o teu camiño. Isto xa hai moitos anos que o encontrei, pero é un camiño moi longo, é un camiño que nunca das chegado ao final. E a madeira é a orixe do teu traballo, non? Pois se pode dicir que sí, porque eu empecé aos 11 anos facendo talla. E logo empecé o barro. E logo, unha vez que estaba xa facendo cousiñas en barro, se me deu por a pedra. Empecé a facer unha escultura en pedra. Cando eres novo tes moita ilusión, hai unha forza interior inmensa, e nin ferramentas tiña para facer esa pedra. E logo veu o bronce. O bronce, cando empecé a fundir, xa foi no 1980 máis ou menos, onde empecé a fundir as pezas en bronce. E o bronce, digamos que sigueu todo o proceso de principio a fin. Eu modelo, eu saco os moldes, eu fago a cera, eu teño forno, o se fundo, o repaso. Non me gusta que nadie interveña nas miñas obras. O teu taller, pero tamén é a túa casa, non? Si, este é o lugar, este é a miña casa. Esta casa que chaman Pousa, Casa da Pousa, isto mercámola aquí no 1980. Isto era un abandono total aquí. Estaba en ruínas. En ruínas, nin os coches entraban aquí. E teño, por exemplo, como vistes, unhas salas de exposición onde estou compartindo co meu fillo. E que che parece o traballo do teu fillo? Hombre, eu se falo do traballo do meu fillo, falo de artista a artista. O sea, que non se interprete pai e fillo, fillo pai, non. Falo como artista. Rosendo Cid. Falo como Rosendo Cid, non? E agora que non os oe, pois me parece unha persoa tal que sabe onde está pisando. Como veste a obra do teu pai? Como definirías? Si, me pregunta moitas veces a definición. Bueno, é lógico que é unha obra máis clásica, non é eso evidente. O sea, de bulto redondo, xa ten un interés máis pola materia. Eu fago fotografía, fago collage, pequenas esculturas, pero de outro xeito, o sea, non da maneira do meu pai. Si ti expos na casa taller é porque vales. É porque pasei a sistema de calidade, supoño, sí.